Hoxe convocamos esta rolda de prensa, Eva Solla e máis eu, para denunciar unha vez máis as agresións permanentes que está sufrindo a sanidade pública a mans do señor Feijóo. E facémolo precisamente hoxe, o día no que finalmente o Partido Popular tivo que rectificar e reabrir o paridoiro de Verín. Pero non foi doado, despois de 2 meses de desatinos, declaracións delirantes e reparto de culpas sen asunción algunha de responsabilidades, víronse obrigados a rectificar, anuncian a reapertura do paridoiro grazas á intensa mobilización da cidadanía que obrigou o Partido Popular a dar marcha atrás con este globo sonda. Pero lonxe dunha desculpa, dunha rectificación, dun asumir responsabilidades que se agarda dun goberno responsable, o que temos sobre a mesa é outra agresión máis aos dereitos das mulleres, esta vez baixo o nome dese consentimento reforzado. Consentimento reforzado, a verdade é que non sabemos o que é isto, que xustifica que as mulleres de Verín non teñan exactamente os mesmos dereitos que o resto das mulleres de todo o país. Unha agresión injustificable sobre a que Eva Solla preguntou no pasado pleno e do que aínda non tivemos ningunha resposta. Mais por se fora pouco, agora vemos que os fantásticos xestores da Xunta de Galicia só foron quen de reabrir o paridoiro en Verín a costa de levar un pediatra da Costa da Morte deixando desatendidas a 10.000 persoas nesta comarca. 10.000 persoas que quedan agora sen pediatra. A pregunta é clara, que tipo de política sanitaria é esta? Porque non serve a excusa do señor Feijóo e do conselleiro de que non hai pediatras. Eles levan 10 anos ininterrumpidamente marcando a política sanitaria da Xunta de Galicia, impoñendo a precariedade laboral para o persoal sanitario. Son, polo tanto, responsables directos, claros, os únicos responsables da situación que temos agora. Da ausencia de pediatras en tantos e tantos centros de saúde, das esperas excesivas na atención primaria, da saturación das urxencias con persoas ateigando os corredores un día tras outro, como se viu esta semana, por exemplo, no Hospital de Compostela. Todos estes motivos provocan queixas constantes dos profesionais absolutamente desbordados, como as enfermeiras en loita que levan moitos meses movilizadas denunciando a situación insoportable que padecen, así como a dos pacientes que sofren día tras día na súa propia pel as consecuencias da política privatizadora do señor Feijóo. Motivos que están detrás da convocatoria da manifestación do vindeiro domingo nesta cidade baixo a plataforma SOS Sanidade Pública, unha manifestación que dende aquí queremos alentar e que dende logo estaremos acompañando. É imprescindible que a cidadanía diga unha vez máis abonda xa non o deterioro da atención primaria, non as listas de espera inaceptables, non o peche de servizos, non o desmantelamento dos hospitais comarcais, non a precarización e a privatización da sanidade pública. Nos agardamos e temos o convencemento de que o vindeiro día 9 sexa un fito fundamental na fin das políticas sanitarias de Feijóo, un novo exemplo de dignidade cidadá que diga ata aquí. Hai que paralos antes de que sexa tarde. E dende aquí tamén queremos facer unha advertencia ao señor Feijóo. As súas artimañas censoras non lle van ser útiles, non van servir. É inaceptable que pretenda silenciar as críticas, amordazar a liberdade de expresión, vetando a presenza de cartéis nos centros sanitarios, unha noticia que dende logo non parece desta época. É unha vergoña que a Consellería destine a isto os seus esforzos en vez de atender os centos de problemas que precisamente os cartéis denuncian. É unha vergoña que este goberno só centre os seus esforzos en recortar dereitos. A cidadanía non llo vai permitir. E dende aquí imos seguir denunciando tamén esta situación e poñendo sobre a mesa alternativas que explicará a nosa voceira de Sanidade, Eva Solla. Despois dun pleno bastante intenso en materia de sanidade, no que ademais o noso grupo interpelou efectivamente, como trasladaba a compañeira, ao conselleiro de Sanidade, imos voltar a ter un pleno esta mesma semana na que nos mesmas trasladamos diversos asuntos en materia de sanidade e en relación ao elemento do consentimento informado reforzado, que é un eufemismo para trasladar un elemento de presión sobre as nais que queren parir en Verín, efectivamente, e por suposto, imos tamén preguntar por escrito, toda vez que o conselleiro de Sanidade non respondeu en absoluto en que ia consistir esta medida. Non nos parece que produce unha inseguridade xurídica que o se mesmo se abra ou se reabra ese servicio do paridoiro de Verín sin que os profesionais teñan coñecemento polo de agora de que consiste ese elemento que ten anunciado a Consellería de Sanidade. Nos dixemos inicialmente que nos parecía que se trataba unha vez máis de unha inventiva do conselleiro, non nesa carreira costa abaixo cara a ningún lugar,
lugar, pero que evidentemente imos preguntalo, por suposto, por escrito. Temos xa esas iniciativas rexistradas e evidentemente, todos os elementos, como trasladaba a compañeira Lucas, son fundamentais a hora de chamar a movilización o vindeiro domingo. Nese sentido, tamén queríamos trasladar unha cuestión que fixo pública o Movemento Galego de Saúde Mental a pasada semana en relación a ese informe do Comité para a Prevención da Tortura do Defensor del Pueblo, que sabedes que ten ampliado o seu informe que xa tiña aberto en 2017, porque a Xunta de Galicia non tomou ningún tipo de medida para que non se vulneraran dereitos fundamentais das persoas ingresadas en Conxo. Como sabedes, en 2017 nos mesmas preguntamos xa no pleno da Cámara, dende entón a Xunta non tomou ningún tipo de medida. É unha situación grave que un organismo como o Comité para a Prevención da Tortura reabra ou manteña aberto un expediente durante 2 anos porque unha administración autonómica non tome ninguna medida. É unha situación grave e creemos, dentro do Grupo Común da Esquerda, que é unha consecuencia da ausencia de publicación e de orzamentación do Plan de Galego de Saúde Mental. Levamos 2 legislaturas reclamando neste Parlamento que se publique o Plan de Galego de Saúde Mental cun orzamento suficiente. O Partido Popular leva 2 legislaturas votando en contra das nosas iniciativas para que este plan se aprobe con orzamentos no inmediato. E, por suposto, leva tamén 2 anos votando en contra, e a última fai tan só uns meses na Comisión de Sanidade, de que a atención primaria conte con psicólogos e psicólogas. Todo a pesar do incremento do consumo de ansiolíticos no noso país e dos elementos relacionados coa saúde mental que están sin atender. Novamente, imos volver rexistrar para, en canto poidamos, volver reclamar que comparece o Conselleiro de Sanidade para explicar por que aínda non está publicado o Plan Galego de Saúde Mental, por que non hai orzamento vencellado cando faltan tan só uns meses para que remate esta legislatura. É unha promesa incumplida do Partido Popular, dende logo un problema de saúde e, dende logo, creo que se evidencia a ausencia de interese pola situación da saúde mental no noso país por parte da Xunta. Por suposto, tamén preguntaremos por ese elemento que é gravísimo, que o Comité de Prevención da Tortura siga reclamando a Xunta que tome medidas para garantir os dereitos de persoas ingresadas en Conxo. E, como sabedes, neste pleno trasladamos unha moción en relación á ausencia de medidas suficientes para manter a equidade da sanidade no territorio galego e da sanidade no rural. Tanto no que ten que ver con atención primaria como nos hospitais comarcais, nos parecía relevante traer esta cuestión porque perante ese anuncio absolutamente carente de medidas de que esta iba a ser a legislatura do rural, a realidade é que o Partido Popular considera aos habitantes das provincias e das parroquias rurais cidadáns de segunda e por iso recorta nestes servicios. Non só é o paridoiro de Verín, sino que, como acaba de explicar a compañeira, prefiren mover profesionais, non dotar de profesionais suficientes. Esta vai a ser o debate central que imos manter no vindeiro pleno. E, por suposto, xa para rematar do compendio de iniciativas que temos registradas nas últimas semanas, lembrar tamén que nos temos interesado, como xa anunciamos a pasada semana en Vigo, pola situación do servicio de oncoloxía, con ese acúmulo de retrasos para as pacientes enfermas e enfermos de cancro, con esas salas de espera ateigadas e con esos retrasos absolutamente injustificados. Por suposto, temos tamén registradas iniciativas en relación a esta cuestión. Nos dixémolo dende o primeiro momento que o que había que facer era diálogo político institucional e non ameazas cos tribunais. É indudable, dixémolo tamén dende o primeiro momento, que estes millóns corresponden a Galicia e teñen que volver a Galicia. Hai mecanismos en riba da mesa para que se produza esa devolución e, dende logo, a demanda dun novo sistema de financiamento é tamén algo que temos expresado. Temos feito iniciativas neste Parlamento dicindo que hai que avanzar nun novo modelo que asegure a maior autonomía financiera do noso país, que o Partido Popular rexeitou. En todo caso, é a liña na que imos seguir insistindo. Que os orzamentos? Que non se deben utilizar como unha chantaxe para a reclamación dos servicios. Hai que explorar todas as vías posibles. Quero dicir, se non reprobades que a ministra o que dixe, estuve dicindo que algo así como se queríades este diñeiro, tiñades que ter aprobado os apoiados orzamentos que le aprobou o socialista.
Bueno, decíamoslo outro día na comparecencia de Rueda, sabemos que se tiveran saído adiante os orzamentos en 2018 non teríamos este problema. O ano anterior o Partido Popular dicía que apoiar os orzamentos do Estado era unha cuestión de facer país. Resulta que só se fai país apoiando os orzamentos cando gobernan eles e non cando gobernan outros. En todo caso, non ten moito sentido lamentarse do que xa foi, é verdade, o sea, a non aprobación dos orzamentos complicou a situación. En todo caso, agora o momento de buscar solucións é agora. E dixémolo dende o primeiro momento, estamos traballando, temos compañeros traballando nas Cortes do Estado, no Goberno do Estado, para buscar unha solución que garanta que os millóns que lle corresponden a Galicia volvan ao noso país. Sí, sobre outro asunto, esta fin de semana a Nova dixo que vai iniciar contactos con todas as forzas políticas a esquerda do PSOE para configurar unha alternativa, unha alianza electoral. Dixo que iba a facer sin vetos nin límites, que estaba disposto a falar con Marea, con BNG. Non sei que lles parece a posición de Anova e se vostedes estarían dispostos a ir unha alianza preelectoral co partido de Marea de Vigo. Nós temos por norma non comentar as estrategias e decisións políticas de outras formacións e preferimos seguir nesa liña. O que nos toca é, dende logo, dialogar con todo o espazo político no que levamos traballando xa moito tempo. Hai unha alternativa clara en riba da mesa, o goberno de Feijóo. Levamos moito tempo traballando, este grupo parlamentario é un exemplo diso e é aí onde imos seguir estando. O que decidan outras forzas políticas non é decisión nosa. Todo espacio político inclúe Marea? Ou eso está descartado? Eu creo que non é unha cuestión de que partidos están descartados ou non. A día de hoxe hai dous proxectos diferentes en riba da mesa. O Grupo Común da Esquerda ten un que é sobre o que deberíamos estar falando. Cal é o proxecto político de outros partidos non é a nosa que nos corresponde valoralo. Pero o Grupo Común da Esquerda, no Grupo Común da Esquerda está a Nova, que quere iniciar contactos con as demais fuerzas políticas. Eu pregunto de outra maneira, entón, as eleccións autonómicas, vostede prefire ir con Unidas Podemos, Podemos Izquierda Unida, ou queren integrar a partidos de corte nacionalista, digamos, como pode ser a Nova ou Marea? Creo que un espazo amplo e representativo como é o Grupo Común da Esquerda é a mellor alternativa para derrotar a Feijóo. En todo caso, é o tempo do diálogo entre as distintas forzas políticas. En ningún caso, o sea, dende o primeiro momento o dixemos, esa Anticapitalistas decide orgánicamente abandonar un partido, pero os deputados, a súa deputada sigue formando parte deste grupo parlamentario con total normalidade. A división favorece o Partido Popular, porque na esquerda estamos falando agora de 3 posibilidades de presentación de listas. Eu o que creo é que nas últimas eleccións, que é o que temos máis sólido en riba da mesa, o Bloque da Esquerda superou en 300.000 votos o Partido Popular, que son 300.000 votos que nos dicen que a maioría absoluta de Feijóo está esgotada. Por lo tanto, somos optimistas de que hai unha oportunidade real para ter un goberno alternativo. Unha oportunidade así, se hai pacto, porque se hai 50 esquerdas e hai 200.000 votos e gaña a dereita, non gaña a dereita, non? En Marea tuvo un 1% dos votos nas últimas eleccións. Hai moitos partidos minoritarios que se presentan ás eleccións, que creo que non é o relevante. Como digo, os principais partidos que nos presentamos ás eleccións. Non teño constancia de que vai haber esas candidaturas. Supoño que no momento en que esas candidaturas sexan algo máis que rumores e candidaturas reais encima da mesa, poderemos valoralo. En todo caso, como digo, preferimos facer valoración respecto ao que facemos nós e non o que fan outros. Mañá vai tomar posesión a Iván Andrés, días de xoxe que vai a remitir un escrito á Cámara pedindo a constitución do grupo próximo, non sei que... O mesmo, non vamos valorar as estrategias que toman outros partidos. En todo caso, é unha decisión que compete á mesa do Parlamento. Están en conversas con outros partidos Común da Esquerda, que abriron xa ese calendario
Non é o Grupo Común da Esquerda que lle corresponde tomar a iniciativa para ese tipo de contactos, que os partidos que conformamos, os partidos que se integran dentro do Común da Esquerda están tendo diálogo entre eles, é certo, ten que ser así. Sí, Villares decía onte que él aposta por unha alianza entre Marea, Anova e as mareas municipalistas, sin Unidas Podemos, digamos, unha alianza preelectoral e despois chegar a acordos electorales no caso de ser necesario. Vostedes temen que iso poda ser así, é dicir, que haxa unha alianza de toda esa parte que formou parte, digamos, do que era antes en Marea e do espazo que vostedes representamos aquí, temen que se poda desgasar desa maneira e por un lado Unidas Podemos e por outro todos eses partidos máis, digamos, con tinte máis nacionalista? Non o creo. Como dicía, prefiro non manifestar a miña opinión respecto a estrategias de outros, pero creo que todos sabemos onde está o espazo central do cambio en Galicia e sorprenderíame moito que houbera experimentos. Creo que o tempo dos experimentos con gaseosa pasou. Pero está claro que está desacusando certo desgaste, non? Porque se ve todos os días. Falades do desgaste do goberno, le dicía o compañeiro, non? Que tan vostedes esa forza destos 300.000 votos que extrapolades de outras eleccións. Pero aquí hai outras formacións políticas, cada unha que os seus líderes e de momento sodes a única que non tedes, non? Que non tedes un líder aí diante, que si hai un pouco desgaste, evidentemente, sigue a sucesión de desgaste, este está aí natural. Bueno, creo, non podemos negar que houve unha época convulsa que padecemos, eso é evidente, pero que non estamos nese momento, creo que é tamén. Creo que é a primeira vez na historia que conseguimos que representantes galegos estén nun goberno de coalición claramente de esquerdas, é un fito histórico e que os datos que temos en riba da mesa nos din que eso que a cidadanía o valora como algo positivo e que seguramente sexa respaldado nas urnas, polo tanto, creo que estamos noutro momento, que así o din as últimas eleccións que tivemos neste país, os indicios que podemos ter en riba da mesa.